Ahora somos Mecano. Eu son Iván Iglesias, estame Martín Sorga e estamos aquí de parola, porque outra cosa non sabemos facer. De parola desbrozando. E desbrozando, non sei se escoitades. Espero que non. Eu espero que sí. Non vimos nos aquí a impedir o traballo de xente que traballa de verdad. Exactamente. Pois isto é que, vai. aquí debaixo da... que é un edificio alto, hai que dicirlo. Un edificio alto por detrás, porque hai unha pendente, entón, pois hai que salvala, non? Sí. E debaixo de toda esa pendente está xe home desbrozando que se escoita como se estuera aquí ao lado. Como está isto aquí de cable? A ver. Asómate aí, claro. Normalmente temos as ventas abertas. Como se solte. Non se solta nada. Ahora que pare o tío de desbrozar. Sigue, José Antonio. Dalle. Ai, estou nos coitando xa polo auricular, isto vai ser fantástico. Non ves? Aí está. É que normalmente non imos enfocar porque é un petate coller a cámara, pero normalmente temos as fiestras abertas, pero podemos facer unha grabación con móvil. Bueno. Que vimos aí aquí, me cago na Pero estamos, verdad. Somos audiovisuais. Cuidado. A ver, señor... Vaya caos. Señor... vou levar eu tamén... Vaya caos, pero tío está aí dando uns minutiños. Sí, bueno, pues... Que si os lle pagan. Vamos a ver, nos gramos o que faga falta, vamos a ver. Claro, pero eu teño aquí, eso es. Vamos allá. Aí está, tipo vai de fosforito e todo. Vamos a ver. Dille que mande un saludo. Berralle. Desbroceiro. Oye! Oye! Que estaba durmindo! Oye! Espera un pouco de zoom. Aí está. Xosé Ramón! No, o tipo está o seu. Non ves? Está un comprometido. Ai, a señora que se acaba de asomar. Non a Está mirando para ti? Non a pillei, non a pillei, que pena. Ai, Xosé Ramón. Bueno, joder o tipo. Un profesional do desbroce. Sin duda alguna. E vou pechar a... Sí. Aquí a fiestrada porque si no... Vale, porque normalmente temos aquí todo o ventanal aberto, pero hoxe nos vai ser imposible un pouco. Bueno, pois eso, que estamos aquí de parola. Son chavalitos Lucas Vázquez, tamén. por exemplo. Que é Lucas Vázquez? Pois un xogador do Madrid que me mal, xa que temos aquí público deportista, pois. E tamén lle hatean. Claro, sí. E que non sei nada de fútbol. Bueno, pois esa xente tamén terá moitísimos seguidores e moitísimos haters chavalitos como éramos nós. Claro. E claro, nós nese momento non había... Eu, por exemplo, creo que empecé a seguir a celebridades moito despois. Porque tamén as celebridades, pues, como todo o mundo, foi adaptando a meterse en Instagram, non todo o mundo. Sí, a verdade, máis. Eu seguía a xente do Vives. A xente da casa e tal, os que se foron os máis cercanos e tal. Sí. E ata despois, pues, non puido haber hateo, porque non había con que hatear. A xente do lado, pues, non llevas poñer un comentario de No, claro, porque o día siguiente chegabas ao Vives e no reguero, sabes, baixaba dun está claro. Facíate un low. Facíate un low kick. Claro, pues... creo que moita xente eso tamén, bueno, outras persoas que, non sei, gustalle barallar, non sei. Eu criticar así, pero chega un momento que eres cansino, hostia. Hai un término medio entre... Además que moita xente fai no... Tú empezas a mirar respostas de haters e que moitos, aparte de que te atopas como en todos lados a xente con falta de ortografía que dis tú... A mí molan meus que van ao grano. Non os haters, que son haters, pero por lo menos como que teñen unha razón ou tal. No, o hijo de puta. Cabrón. Ese é o que máis mola, que tú buscas tal, calvo, pues non me gusta que haces esto, sigues baixando, pues non sei que, aí está do mal, yo, pues... hijo de puta. Ese é o mellor, ese é o que... No, é o que hai. E claro, ahora con a volta de Twitter, porque antes, claro, bueno, isto é unha evolución total. E eu, como digo, chegou un momento que deixei de utilizar Twitter. Totalmente. E desinstaleino durante un par de anos porque non o utilizaba para nada. Eu non, a verdade que non. E volveu co fenómeno de OT, do primeiro OT, que todo o mundo empezou a comentar. Bueno, eu creo que Twitter en España tenlle moito que agradecer o do OT. E aí eu volvín, e ata agora que o último OT non o seguín tanto, pero sigo utilizando Twitter. Tamén porque, bueno, pois non sei por qué, houve un momento que fixo un baixón, picou creo que foi no momento que chegou Instagram. Sí. En ese momento, cando estábamos en segundo de bachiller ou así, tuvo un Twitter de
Nese momento, entre que Instagram crecía e as celebridades metíanse en Instagram e tamén en Twitter, crecía, e os fans acostumábanse a seguir as celebridades polas redes, creo que ese momento vivímoslo nós como unha tranquilidade en redes. Non estar en Twitter e en Instagram por ser unha cousa pacífica, normal. Sí. Un pouco de subir fotos sin canis historias, con un par de... Claro. Bueno, que non había historias ao principio, claro. E a Snapchat tamén, que durou 4 telediarios aquí. Pero... A mí miñamos de Suiza, os meus primos de Suiza, decíanme: non tenéis Instagram, aquí non sais Instagram. Eu sí que... Somos os gitanos de Europa, non nos mires, nos aquí andamos a pavos. Somos os castrexos. Xogamos a cabezazos. Non se utilizaba, despois empezouse a utilizar un pouco pola influencia tamén de outra xente de fora. E en canto Instagram Stories apareceu, fixo puff totalmente. Tamén porque foi un pau gordo. Eu non sei se a nivel legal eso lle poden meter algún tipo de... Teño ni puta idea. De carallada. Canto tempo teñen as historias xa? 3 anos? Anos? Nin idea. Non moitos máis tampouco. Pois non sei. Ou Non dous. sei dicir. No, Eu dous creo que Tres. creo que 3 igual 4 anos. 3 polo menos. Ou 4... É que non sei. Joder. Eu teño... Tú telo. Podes falar, Eu penso que das historias 2016. por aí, porque lo que puedo creo. Sí, a Snapchat, sí. Está dicindo Martín por si nos escoita. Snapchat, creo que dis tú, non durou nada. Claro. E está No, pero dicindo Snapchat en Estados Unidos e por aí ainda que sí, funciona. que sí, o que iba a decir, en Suiza, como digo, ainda siguen Aquí utilizando. foi só a moda e cando chegou a Instagram tal, pero en Estados Unidos e Inglaterra esa mierda siguen usando bastante. Eu non sei por que tendo Instagram Stories, pero bueno, eso Oye, eu movidas... creo que será xa a costume de telo de sempre, Xa, claro. tal, por nós non foi costume, É que porque aquí non chegou a... eu nunca me acostumbrei a subir snaps, Non fermentou. ou snaps, ou non sei como se chama. Eu fixeno por fazer, pero Pois sí. sen máis. Claro, estaba dicindo Martín que foi, calcula que por 2016. 2016, por aí sería. Sí. Xa son 4 aniños, casi 4 aniños. Sí. Pois eso. Fago eu. Xa está. A toda carallada co Premier aí. Vou coller os peores. A min o que máis me interesa é o dos buses. O dos buses. É que eso é o máis interesante. Algo que nos levamos reclamando moito tempo que Urbano non Tiramos dos chegue autobuses. aos concellos colindantes. É que está moi ben. É que bueno, para quen Pero non o sepa, estaba no periódico. está no periódico. Pero sábelo de... Bueno, no periódico ten que estar, pero non Adiante. aí Adiante, tal. tú. No. Prefiro da túa memoria. Pero digo, da miña memoria simplemente colín. Joder, de aí podemos sacar moitas conclusións porque Dalle. é unha jodienda, aparte de ser unha tontería. É unha jodienda. E eso, o que iba a decir, claro, a breve introducción, non? Porque de tantos seguidores que temos, que xa somos 200. Somos unhos Oxe, santos. onte, cando puxen o tweet, éramos 199, pero coxe somos 200, espera, un momento. Dous deles somos nós mesmos, pero eso... No, eu non. A tú non? Eu non. Pois eu sí. Porque eu cando me din conta xa levábamos uns cuantos e digo, vale, ahora se me meto aquí polo medio xa din, mira, queren hinchar seguidores así. No, pero sigo. Vai a ser que... Igual, cando por pasemos de máis. 1000 xa non sigo. Pero bueno, o que iba a decir, os que non sexades de Ourense. Pois os nosos buses urbanos pois traballan pola cidade, non? Pero esos núcleos que son así pois tamén grandiños como é Barbadas ou Valenzá, pois no que vai salir do que ven sendo Moloche, sonidito, no que vai salir do que ven sendo o Concello de Ourense, esos autobuses aí acaban a ruta. Entón esos autobuses pois dan volta tal, e na Valenzá é gracioso porque o bus vai a rotonda. Sí, vai dar a volta. A mitad Vamos, da Valenza. que os que non teñades a Valenza na cabeza. Bueno, pois tú paras o autobús ao principio do pueblo. Como é o urbano, acaba aí a línea. Sí. Entón, claro, baixas esa velliña que vive no fondo da Valenza, baixa ese chavalito que foi ao centro comercial unha película, foi tirar pedras a un tal. Sí. E claro, mentras tú vas ao fondo da Valenza, non que é onde ten esa señora esa casa, sí. Pois ve lentamente como o autobús pois o autobús ten que atravesar toda a Valenza e dar a volta na rotonda e marchar para volver a empezar a caliña. Entón, que eso nunca o plantexara desa maneira. Porque, o autobús vai o dramatismo sí. que vai, ese autobús que vai a par da vella e a vella pensando, vamos a ver 345 anos traballando para que o autobús non me pode parar, non digo na porta, pero a 5 metros do portal ou tal, é interesante. Poño a Valenza como exemplo porque o que teño máis
o que vexo Sí, máis día a día. E a máis, E o mismo nesa- pasará po outro lado hacia Coles, o mismo pasa pois con pueblos de aí arriba e eso. E nunca o plantexara desa maneira, pero que graciosísimo, porque É que está o tipo, graciosísimo o conductor... barra tristísimo. Sí, tamén. O conductor, si cho quixera restregar, podría incluso abrir a porta. É que porque Foste ao teu lado. porque son automáticos e cambian solos. Pero se fose manual iría en primeira, mirando pa vella que a porta aberta de Ei, Ei, puta bella. vas ben aí, Eu vou sentado, vou Vas ben adiante ao sol. dar volta. Entrou Pablo, mira. Entrou que ben. Pablo no estudio. E a cousa é que a min, pues, tens toda a razón. E agora van a ampliar a liña os concellos colindantes. Sí, ahora eso que din, que polo menos non sei se chamaron metropolitano ou como que... Área metropolitana. Me das incluso un momento. Que isto hasta é boa forma de empezar, pero mira, Por qué? e ya estaría. Ahora estás medindo... Sí, porque me apetece. Vale. Entón, temos que dividir esta merda un pouco... Vamos Hola. a ver. Hola. Este é un podcast. Hola, que hai? Empezamos hoxe. Sí. Temos un invitado especial que... Xa hai público, un gran público. Saluda, aplaude ou algo. Perfecto, está aí, o tío está aí. que está aí, chamase Víctor, Eso. ven da Coruña. Ven da Coruña, como se Ven da Coruña, da xa xente. temos aquí De un moitos lados. fan dende Coruña. Vale. Hoxe estamos vírgenes. Sí, Temos que dividir un pouco o que vamos facer neste básicamente, podcast. sí, básicamente. Sabemos como se vai chamar? Sí, eso sí. Como se vai chamar? Eso está Marcos claro. Ortega? Sí. Como se chama? De parola, ¿no? De De paroliña, parola, de é o que parola, vimos poñer aquí, aquí. a estar un poquinho de De parola. parola, vou apuntar Eso. aquí no... Él está apuntando. Entre comillas. Está apuntando aí. Eso, temos que acordar a duración. Levamos ahora mismo, non sei se minuto e medio, No, algo menos dun minuto, por aí anda. máis ou menos. Eu creo que unha hora non debía ser. No, ahora non. Porque unha hora Ahora estamos non aquí... por situación geográfica e por... No. Porque claro, non vamos madrugar para gravar isto. No. E as no, horas a que verdade tal, pois igual morremos de calor, que estamos en Ourense. Claro, Agora- Ourense a 45 grados, no. Entón, Ahora eu creo que tampouco media hora porque non... Unha hora, media hora tampouco porque somos de desvariar bastante. Entón, Sábenos desvariar incluso, é algo que a xente gustalle cando empeza a falar e a facer os gelepollas, gustalle desvariar. En media hora eu creo igual. que Media hora igual sabe a 40... pouco. 43,23. 40... 43,23. Así Anota, ocho. anota aí. 43,23. Vou cortar aí. Con O sea, 23. isto hai que editalo, hai que poñer as músicas No, e tal. nin edición nin Eu hostias. 43,23. 43,23. Eu cando no meu reloj vexa 43,23, corto e Marchamos de marcho. aquí. Tú fai o que queres, eu marcho. E agora hai que dividir un pouco as seccións. Sí, organizasao. A min Dividilo en bloques. En bloques. Eso sería fantástico, bloques, sí. Lo que a ti gustache moito. A min encantamos bloques, sí, sí. Vamos a ver. Bloque 1. Unha introducción, pero... Eso de Un saludo. un saludito. Claro, hai que ser educado ca xente. Por dous que nos van a estar vendo, pois, oye, hai que ser educado a xente, hai que saludala. E como empezamos? Falando de un pouco de así da vida en xeral. Cuestión de abrir a región. Cuestión de abrir a región e... Mas si es que tenemos a región aquí, danos- un poquinho de publicidade Pues, parne. hostia, pues, Por veña, actualidade. abrir a región e a Pero ver que nos eu non conta veño Jacome. aquí, eu non veño aquí a falar de Madrid, No, eu nin tampouco. de Cataluña, nin de... Veño a falar de Ourense, da nosa vida. Nin vímonos aquí a falar de Madrid, nin os madrileños teñen que vir aquí a facer nada. Xa non digo Ourense, digo Galicia inteira. Eso é. Mira, está. E dígolo en castellano. Irse a la mierda. Joder, hai xente de Madrid que igual nos está escoitando. Bueno, pues que sepades que non sodes ben... No, a verdad que no. Vale, vamos a falar de Jacome. Sí, Jacome obvio. sempre. Jacome, Sempre fai algo. Creo que... Sempre andar gallando algo. Témolo que Que seguro ser- que nos está escoitando desde aquí. Un saludo, tamén- Gonzalo. Teño... Aguante, Gonzalo, vamos. Eu non sei se me sigue en Twitter, creo que antes me seguía, pero ahora xa non. Jacome, non sei. El pode fer o que quere, o alcalde. Jacome Villarino, toda esta xente que está ali no Concello armando Sí, cousas. bueno, non son importantes, pero sí, tamén. Podía meter tamén o alcalde o meu alcalde, que son de Barbadás. Estamos ahora mismo en Valenza. Por poder, sí. o pero Valcárcel chamase. Non lle interesa a nadie, así que... Non, nin o apuntes. No. Apunta, ou si podelo apuntar, pero En pequeniño. pos entre Vámonos a poñer. paréntesis non lle importa a nadie. Claro. Joder, teño un Facebook, como comparto con Facebook. Xo sei, felicidades por gañar as eleccións, pero oye, É un saludo, a min caesme de puta madre. un dos únicos alcaldes de toda Galicia que non ten sueldo, Ves? porque ten Ole tú, traballo aparte. Bueno, ole tú. vale, moi ben. Bloque 1, Jacome e Company. Aí está, eso está. Bloque 2. Aquí
aquí, claro, tiñamos que argallar un pouco máis. Aí desenvolver un remexer. tema. Xustifica a túa resposta. Sí, desenvolver un tema. Podía ser algo da salientable da actualidade que faláramos antes, que digas tú, isto require máis tempo. Pois, por exemplo, sale un titular: Jácome pois agrede a 2 policías locais combate con pinchos. Pois eso pasou o día anterior, pois eu vou querer falar deso. Non estaría nada mal. Bueno, como isto está editado en YouTube, podemos poñer vídeos aí aquí. Que isto é unha pantalla fantástica. Poños aí aquí. Sí, maravilloso. Podemos É que mira, nos ojalá no móvil. eu empezo esta carallada, aparte de por enredar no brao, para chegar algún día por aquí un vídeo de Jácome agredendo a un policía local. Molaba. Algo salientable da actualidade Eso mesmo. local. Local e autonómica tamén, pero local. Sí, veña, sobre vamos todo. a abrir un pouco os brazos. Pero... Tamén eu creo que algunha anécdota. Claro, se non hai nada interesante, pues podemos falar da nosa puta vida. Que ao final, isto é pa nós, oye, podemos... Unha anécdota calqueira dun día... Si, por exemplo, que sei, estou no pueblo, pues, tomando sol, pues, estou en bolas, non? Para broncearme ben. Claro, E completo. desto que escoitas así como un zumbido que se vai acercando, e deste que miras para arriba é un puto dron. É un puto dron e resulta claro o catastro que anda ahora con as novas tecnologías e os tipos veñenme mirar se teño unha puta piscina onde teño os porcos e claro, eso no, así no. A pirola ao aire, bueno, Claro, esas cousas. estaría Vale, anécdota. Eu creo que tamén temas filosóficos, unha filosofada que saia, pode traela a anécdota. Claro, non hai, ao final non hai colloada ao sol que non veña con cita filosófica. Que non detrás. veña con un joder imperativo categórico de Kant. Efectivamente. Entende? Pois esa filosofada por aí. Tampouco que nos veñamos a poñer pesados, que tamén pode ser. Pesados sí, pero filosófico non, porque tampouco Filosófico, somos porque non retrasados. somos aquí, Eso. non somos ninguén. No. Vale, bloque 3. Eu creo que vamos ben pola hora. Sí, sí, hostia, vamos. Bloque 3. E isto sempre podemos traer algún amiguete. Pues sí, igual, Temos aquí que, a igual Víctor, que está pero o hoxe tonto Víctor ese, no, hoxe no, porque además Víctor tampouco dá chicha e non interesa nada o que Pobre. nos di. Además o tipo tampouco sabe falar gallego, así que non pasa nada. Bueno, o tipo defenderás, Pero... de alguma maneira. non sei. Queres vir decir algo? Víctor? No, non sei. Eso que non sabe falar gallego, non pasa nada. Bueno, bloque 3, bueno, algún amiguete. Sí, algún amiguete, claro. Cousa curta, Non vai ser... Os que os vexan, vides No, aquí. no, aquí o protagonista son eu. Vale. O puto protagonista son eu. E el ca súa libretita. Claro. Pero nadie máis. Aquí vides a decir 4 mierdas e pa piscina ou pa vosa puta casa. Amiguismo moderado. Vamos. Amiguismo moderado, claro, tampouco nos vamos a cebar. Vale. Vendes contar unha cousa, vides contar unha cousa, pero sin fliparse, tampouco, vale. Eso mesmo. Este bloque é pequeno, son 5 minutos máximo. Xa son Sí, sí, son pinceladiñas. 3 Un pouco de minutiños para un amigo que veña aquí a barallar. bocato di cardinal. Xa para rematar, creo, no? A bloque 4, que podíamos facer aquí? No. Temos que facer, non podemos despedirnos xa así como así. Isto non é un programa, isto non é hoy por hoy. Isto non, Claro. non é Galicia por diante. Isto é O aquí. nodo, ni nada de eso, claro. Podemos facer calquer tontería. Unha ronda de chistes malos. Eso sería fantástico. Unha ronda Que de te gustache chistes. moito. A mí encanta. Mira, que de feito, mira, que voume por a buscar ahora xa chistes malos, porque eso no bravo hai que rir. O bravo é sinónimo de carallada e hai que rir. Entón, pues, joder, buscas un poquinho de chistes malos. Aí está. E que sale de primeiro? Los 49 peores chistes de la historia. Pois, mira, un pequeno... Mira, ademais a foto, mira, ten a foto mítico can este. O cadelo este, Mítico un husky, cadelo sí, estes. bueno. Pon a foto aquí. Traballa un pouco, eso es. Mira, bueno, se non saliesen os putos anuncios que me sigue mandando a página ao fondo de todo, pois mira, el del intermitente, non? E dice así, mira, niño, sal del coche y mira si funciona el intermitente. E digo, chaval, o chaval dille a eso, dille, ahora sí, ahora no, ahora sí, ahora no. Oye, e o meu, Pobo Cornolla. de aldea. De, ui, con Felice sempre tiña... non é... Que pobo é a xente. Non é pobo, é aldea, claro. Felice que nos está escoitando. Felisa, unha muller que dá galego, mira, respeto personal total, pero Ojo, pero neste caso pareceme unha total incoherente. Ela é profesora de galego e non ten un puto libro publicado en galego. Non. Ningún. Pero por qué? Por qué? Por qué?
Porque un día fomos falar con el Adrián e eu, Adrián que estuvo fai 2 semanas aquí. Fai 3, xa. Fai 3. No, 2. Fai 2, sí. É igual, non pasa nada. Pois resulta que a tipa está dicindo no, é que... Bueno, é que no. Xa non, é que se non é na clase de galego non fala galego tampouco. Es que... yo volví con os libros e se lo hago en gallego non tengo público ninguno, porque... Home, hai que buscar tamén o bolsillo, non? A tipa de compromiso por Para Galicia min, ninguno. para min, esa señora eu sempre lle falei en gallego, sempre me falou en gallego. Pois nós... Sempre me chamo Miguel, polo meu irmão, pero permito yo. Pois nós a a súa última vez demencia. que fomos, non sei, no, a última vez foi na graduación da miña irmá, que foi este xuño, pero foi, e falou en castelán, eu creo que en castelán. E non che fala galego, É Cos que ela alumnos non españoles, ten sí, xa o pero- papo para tanta tontería. Tanta merda de... Señora, quere de falar en Galiza, castellano? no. Pois xa está, que fala en castellano e punto, Que máis lle dá que veña aí un payaso e diga, falo en gallego, señora. que si no le compran los libros para algo Señora, vaya a un cursillo de escritura. Ai, que fillo Ou de non, puta. pero bueno. E, Pero sempre nos non sei que veamos, nosos hostia, corazóns. que líome de carallo. Por que veíamos a Feliz? En que estábamos? É unha boa pregunta, en verdad, porque non me acordo. Estamos aquí de volta. Xa estamos aquí de Estamos volta. ahora no franquismo galego. E vimos recomendar ahora, porque vimos no franquismo galego a impoñer o galego. Nada máis Eso é. e nada menos. Eso é. Comezamos... Non como chamorro que ven aquí a impoñer o chino, que é. Que empecé o programa non dixen a frase. Mira, eu non quixen interrumpir porque íbamos me dicir, cálate tal, pero acabo de pensar, este tipo dixo, eu son Iván Iglesias, este Martín Sorga estamos de parola porque non sabemos facer outra cousa. Porque outra cosa non Porque outra cousa non sabemos facer. Dixeches? Non o dixeches? Non o dixen. Pódelo dicir agora. Estamos fallando tantas cousas, Martín. Oxe, está indo ben. Hai xente que se me queixa porque en YouTube... Que se che queixame? É un invent como unha casa. No. Algún, creo que nun comment puxaron. Nun comment. Sí. De que en YouTube non é 43,23 minutos e Ah, segundos. sí, xa o vin. Fai redondeo o YouTube como lle dá gana porque todos os programas son 43,23 sempre con quizáis algunhas décimas máis Claro, carallada. tampouco nos rimos por exquisiteces. Pica. No, pois con unhas, YouTube volve todo pon 43,24 e eu estou volles montar unha queixa. E sube para arriba, pois. E hai está xente mal. que se me queixa, eu a máis hoxe non digo a frase, estou Pois teremos, non pasa nada, non pasou nada. son 22 anos, aquí xa estou maior. No, pois, non sei, estás maior e eu pronto estarei maior. Estamos ben, eu estou moi ben contigo. Mira que cambio, son bipolar. No, sí, a verdad gustoume bastante. Vale, no, sí. hoxe vas a empezar tú recomendando. Que tras? Empezo recomendacións e despois a reflexión sobre o Sí, futuro pero de... corta porque senón despois pasa a vida cortando. Vale. E ese é o maior problema polo que tardo máis, porque me dame pereza saber Non que fai falta parte por cortar. excusas. Non pasa nada. Vale. Hoxe traemos libros os dous. Veña. Dalle un suco aí. Vale. Eu traio dous. O primeiro é un que, pois, diste que limos en primeiro de bachiller, eu non me acordo, verdad? Que é este, As Sete Mortes, de Carlos Vila Sesto. Tamén guionista, o creador de Los Misterios de Laura, ou o que el quixera, e é unha novela, pois, así, misteriosa. Que Escritas pasa? es eso? No. Igual se grabou, Ok. que fixo má garganta unha cousa rara. Eso tamén, eso é fantasía. Pois eso, unha novela de crimes e misteriosa e policíaca. Tremenda. É de fantasía. É de ciencia ficción tamén. fantasiosa. Totalmente recomendada. Eso é unha... Pero... que despeita. No, dinamismo. Ah, totalmente, esto moi ben, de puta nai. Veña. Recomendada a tomar polo coa espuma. No, e esta Galaequia Escandinávica Galaequia Escandinavia. de Vicente Almazán, que este tipo non é galego, pero escribiu o libro en galego, non sei onde é. El veu para Galicia e le gustou el gallego e chofala como a ti. gustou el galego e escribiu, vamos, escribiu un galego escribiu sempre. un puto libro. Espera, vou che dir as páginas exactas. Cantas son? Va, 300 e algo, 300 e poucas. Sobre as relacións... dinamismo, coño. Sobre as relacións, a chegada dos vikingos ao noso territorio galego e que pegada deixaron eles aquí e nós ali na súa cultura. De Vicente Almazán, esta é da Editorial Galaxia. Galaequia Escandinávica, totalmente recomendado. E agora, que tes tú? E agora, me cago en Dios. Veña. Que queres facer a reflexión? Queres facelo rápido para falar despois, ou que? Ah, no. Que Pero facer a dinamismo negociación. para fomentar a lectura.
Vale. Aí a xente que ui, vai. Eu traio un libro que ainda... Claro, eu pensei que iba a acabar de lelo para hoxe, pero non, ainda me queda Flipaches. 25%. Así do a libro, ollo. así máis a ou ollo, menos. máis ou menos. Pois é galego calantes e galego falantes. Galego calantes. Sí. Xa está, non te cortes, joder. E é un libro que é unha antoloxía de artigos de publicacións de periódico dun escritor, non, é o tipo, chámase Carlos Callón, e foi durante moitos anos o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Bo, Que bueno, eso xa aparte, pero foi o presidente dunha que é a asociación cultural máis grande de Galicia, que ten moi pouco apoio institucional, pero eso xa o comenta moito no libro, e que fai moito pola normalización da nosa lingua, como facemos nós aquí. Non, Porque básicamente. é do que Bas- nós... hai que seguilo. Claro, Claro. hai que seguilo. Eu creo que facemos máis que ninguén aquí. Eu, bueno, eu non o quería decir, pero Non o quería sí. decir, pero sí. Este home foi candidato pola candidatura de Nós cando o BNG pues, estuvo en horas baixas e nas xerais de 2015-2016 presentouse como coalición Nós con outros partidos nacionalistas. E este foi o candidato ao Congreso. A cara. O que puña Claro, que a cara bonita. Sí, eu vin unha entrevista outro día, tipo, bueno, un tipo que parece majo. O aquí o tes. Mira, Carlos Callón, mira tú que simpático. aquí non se vai ver, pero igual pero ele foto, está igual aí. non, Carlos. Carlos Callón. Véndete mellor. Cara, no, a verdade que a pouco máis entra en categoría comedia, porque como está... Esta carita que aquí é moi interesante. Os tres penso son libros interesantes aí aquí. Eu deste libro a me encantaríame poder facer unha película algún día. Todas Que a min o que máis gracia me fai que onte buscando tal ten un premio Frei Martín, non sei que, eso teño anotado aquí de feito. Bueno, é igual, como se chama o premio? En 2011. Que mellor novela para a chavalada da ESO para os galegos. Sí, sí. E fixeme gracia, porque, claro, eu outro día na galería ten moitos libros do meu irmão, meus, da miña nai, de tal e cual. E deuseme por coller un por empezar a ler. E despois onte, cando vin o do premio ao mellor libro 2011 para a chavalade, de mira, 22 anos, Martín, dalle aí, sí. O próximo un de Peppa Pig. Vale, cale, onde está? Uf, isto de non me escoitar non me gusta. Cale é a cámara exactamente, o de arriba ou o de abaixo? O de arriba. Sí. Vale, pois xa estamos de volta, como xa se che escoitou a ti, e estamos aquí con Ricardo, traballador becario da SER. Bueno, eu non son periodista, pero voulle facer aquí unhas preguntas, como por exemplo, que tal? Moi ben. Periodismo de calidad Sí, sí, moi e ben. que deixa falar os entrevistados. No, moi ben, moi ben. Eche unha risa. Dixeronme que iba a ter o amiguismo o moderado, pero agora non tedes contidos, entón estades aquí. Che está facendo gracia, dirías. Non, Imputa gracia. non. Teña un guión na cabeza de sentarme aí con tranquilidade, agora estou un pouco nervioso. Pero terás que esperar. Sí, Chega o teu momento. ahora. O protagonista principal é aquel. Bueno. Ese que... Sí, por eso estou sudando como sudo, porque Eso é. sei que isto vai ser... Pois xa como- está, claro, está nervioso. Bueno, tú que... Que? Hola. Eu tamén subo. Moi. Eso quería dicir. Eso quería, hai que ter a cousa clara de que ela Hostia, multicámara. Sí. Boh. Ela quería dicilo, pero fixo porque dixenlle, bueno, xa que viñeches imos te sacar nun deles e dixo, pois eu vou falar de que me súa o cu. E a verdade que lle é o primeiro que quixo dicir. Tremendo. Con esto volvo por sitio, porque... Bueno, si Queres queres dicir dicir. algo máis? No, que... Ollo. No, cuidado. Sí. Sí. É verdade todo o que dixo Iván. Súame o cu moite. Bueno, duras declaracións eu volvo ao sitio, porque... Bueno, Isto... vale. Isto está parecendo tremendo. Vai sendo outra cousa, xa, bueno. Córtame este tamén. Dice a salida da cámara, eso. Bueno, Martín, Pois aquí estamos, acabamos de gravar o último Non- programa. Sí. Foi accidentado porque Un pouco, sí. gravamos con toda a nosa ilusión, saliu perfecto ata o final, pero resulta que non tiñamos grabado a mitad do programa en vídeo. Claro, eso fallounos un pouco. Entón, pois, grabamos a última sección e foi un apaño aí. Sí. Tratamos a temporada e eu estou moi contento, a verdad. Eu Isto vai tamén. para Twitter, isto vai para Eu tamén. Twitter para que nos Isto flipemos pa- un pouco, que a claro, xente pa- pense que nos están facendo unha entrevista ou algo. Por suposto. Está aí detrás da cámara facendo Sí, sí, preguntas. sí, sí. Home. Ao final isto foi como un proxecto pequeno para facer en Brao. Eu teño moita ilusión de continuar. Foi interesante, divertido, Pasou entretido. Pasou sobrado como a nada. Bravo 2019 vai a... Foi
Usain Bolt. Usain Bolt, Usain Case Bolt, nada. sí, señor. Que te queres decir unhas palabriñas así de Unhas palabriñas. despedida de temporada, Nos seguimos, non se Eso, nos, preocupen. pues, Estén atentos. Os que están aí, os que para os de Twitter. Claro. Pues gracias. No, gracias. Estaría ben darlle Estaría gracias. ben darlle gracias, sí. Porque, oye, ten que ser chungo Aturar a xente. coitarnos pois sete programas no Bravo, cando no Bravo hai máis cousas interesantes que fer que escoitarnos a nós. Sí. Pois eso, gracias. Imagínate como nos escoitarán durante o ano, se nos escoitaron así durante o verano. Eso vai ser vai ser atómico. Esa xente aí no sofá amarrada di, ai, que ben, subiron un novo programa. No, eso non vai pasar, sabes? Non vai pasar. Pero bueno, Daña aí o retweet, o fab, Eso, dalle. compartide coa xente que Opcións. pensades que ten unha vida aburrida e que queren que estemos nela. eso. Que des? No, non. Que serán un 2% Non lle- da población non lle fagades mundial. eso, por Dios. Se teñen unha vida aburrida non os metades Non nos- nesto. porque Claro, porque igual é pior. Estaría feo, la verdad. Pero Bueno, pois despois deste descansillo volvemos, pero Eso. non seguiremos activos en Twitter, Eso, vos non marchedes. Vos, se estades aquí, se nos seguides, pues non nos bloqueedes ni nada, que nós de aquí non nos movemos. Somos moi pesados, de verdad. Nese sentido. Se queda.